Bon, pois empecei de pequeniño e basicamente porque meu pai é un melómano empedernido e supoño que el non tuvo acceso na súa nenez pois poder estudiar a súa paixón e eu tamén a debería ter metida no corpo e por aí empecé no conservatorio en Lalín, no conservatorio grado medio, desde pequeniño empecé a estudiar violín. E esa foi a motivación principal, foi a actividade neno que ahora mesmo, vendo a realidade da miña vida, acabou sendo a miña profesión despois de moitas voltas que dou todo, pero bueno, esa é a razón. Esa pregunta dá para pensar moito, que dicir ou non sei. A min sorprendeume moito toda a miña xeración, supoño que esta cousa toda das redes sociais, a imaxe, a mensaxe que a música parece que precisa ahora, a min me sorprendeu e todavía me ten convulsionado porque me costa entender todo o papel que ocupa a música ahora a nivel de entretenimiento, festivais, gastronomía, unha cousa lúdica máis que artística. E, bueno, non sei a donde irá eso. A parte desto, como en todos os tempos, baixo o meu criterio, hai cousas que son virguerías maravillosas de reelaboración da música popular, de outros rexistros, de músicas urbanas en Galicia, e hai cousas que me gustan moito menos. Que duda cabe que o feito de que de repente dun tempo a esta parte todos poidamos ter acceso á tecnoloxía ou a instrumentos ou a aprender dunha maneira moito máis cómoda, barata, que fai 40 anos, pois fai que moita xente poida presentar os seus proxectos e haxa moitísima máis cousa. Entón, como hai moita máis cousa ruín e hai moita máis cousa de moita calidade tamén. Así a grosso modo, non se me ocurre moito máis. Vale, pois as entidades, as asociacións veciñais, culturais, sobre todo da contorna do rural, e que realmente están alineadas co que son as bases de todo este tipo de asociacionismo, que é a dinamización dunha zona, a vertebrar entre as veciñas e os veciños vínculos sanos, de axuda, de compartir, de festa, bueno, pois me parece que son parte do texido social fundamental deste país que ningunha institución é capaz de cubrir, que ningunha diputación, ningún concello é capaz de facer tan ben como fan esas asociacións que traballan ben, non? Tamén hai moitas que collen a subvención dos 1.500 euros do ano e compran muebles para ali, para o sitio e tal, pero hai outras moitas que traballan moi ben. E si que noto con respecto da música e dos festivais, non? Por exemplo, da música popular, que é o que eu máis podo conocer, como os festivais que siguen dependendo das asociacións, baixo o meu punto de vista, e que xestionan esas asociacións cos cartos que consiguen, son os máis auténticos, os máis xenuínos, os que con máis cariño social se traballan e con menos interés económico se fan. E me parece que eso é moi sano para todos nós, para todas nós. Bon, pois para min foi unha alegría tremenda, que queres que vos diga? E a máis de corazón, eu coñecía moito Ferrolterra e esta zona máis, o sea, a zona toda destas carreteras todas que van a Valdoviño, que van a San Sadurniño, que están de vir a tocar con Óscar aquí máis de rapaz. Facía tempo que non viña a disfrutar da música aquí, quedei flipado con como canta todo o mundo aquí, porque todo o mundo canta ben. E despois que foi unha sorpresa, eu levo moito tempo tocando violín, pero nunca dera clase de violín así continuo en inverno. E, bueno, se me apuntou un mogollón de xente e para min foi unha experiencia de ensinar a tocalo, teño as referencias, bueno, do que fai Alfonso en Vigo, do todo este tema do Fidel e tal. E o violín é un instrumento maravilloso para facer vida social ca música e eu creo que funcionou moi ben, fixemos unha piña bonita, xente toda moi sana e co acordeón xa teño máis experiencia e tamén moi ben, pasei no genial, tamén o rollo de ser cada 15 días, eu que son de lonxe, me axudou a levar isto con máis enerxía, que se viñera todas as semanas, non? Centrarse na tarde aí, que ao final, pues, dar clase, tedas preparadas máis ou menos, hai que motivar un grupo, hai que dinamizalo, hai que movelo, e así me funcionou moi ben, o sea que eu quedei contentísimo.
noites de agosto e podernos agarrar por un momento.